Rábade volverá a ser a meca do futbolín a nivel nacional a vindeira semana. Este mércores presentouse na Deputación o Gran Máster Nacional de Futbolín que organiza a Peña Bola Meiga. Empezamos o día 16 ca modalidade combinada, donde digamos que é para calentar motores entre os participantes que veñen de toda España, que xoguen. Esta modalidade consiste en sortear o compañeiro. É algo que crea relacións sociales importantes entre os xogadores, conócense, e logo para despois xogar o vernes e o sábado as dúas grandes modalidades. O vernes a modalidade de parado e o sábado a modalidade de movimento. A Deputación xunto co Concello de Rábade colabora co torneo, que este ano batirá récord de asistencia con uns 1000 participantes de toda España. Estamos a contar cun importante revulsivo non só para Rábade, sino para toda a comarca de Lugo durante os días no que se celebra o Máster de Futbolín e tamén durante as semanas anteriores. Por eso, precisamente, a Deputación de Lugo está absolutamente convencida, ano tras ano, de que apoiar este Máster de Futbolín non é só apoiar o futbolín e a Rábade, sino apoiar a toda a súa economía, a cultura, a gastronomía, que se xera en torno a él. Porque asumen a importancia e a responsabilidade deste gran evento, o que supón económicamente para a nosa vila e incluso para a nosa comarca e a provincia, non? Porque estamos falando de 1000 participantes, que entre os días diferentes máis ou menos serán cerca de 2000 nas tres modalidades, e é unha promoción económica da nosa comarca porque isto influye en hoteles, restaurantes, bares, comercios e por suposto, no turismo da provincia de Lugo, non? O torneo que se celebrará por primeira vez no pabillón municipal conmemora, ademais, os 100 anos de Rábade como municipio independente.